Está sin sonido aquí. Hola, hola. Hola. ¿Sí? Ahora. Estamos. Sí. Hola, boas tardes. Eu son Belén López Vázquez e quero, antes de nada, no meu nome, no de Bahía Edicións, dar as grazas por acompañarnos na presentación de Ter o día cunha flor, libro de poemas de Luz Pozo Garza e gravados de José Valentín. Obra que nos encontramos especialmente felices de publicar, tanto pola súa calidade literaria e artística, da que seguro falarán sobradamente as persoas que me acompañan nesta mesa, como por considerala o que hoxe vou definir como unha exaltación do amor. Calidade humana que debe ser sempre celebrada e promovida e que ao longo da historia deu como resultado as mellores accións da nosa especie. Porque amor é o que Xulio Valcárcel amosa repetidamente pola arte en xeral e que se manifesta na súa continua disposición a promovela desde os distintos ámbitos da súa actividade creadora, tamén desde a amizade. Gracias, Xulio. Amor e amizade mostra tamén Ánxeles Penas coa participación neste acto, que priorizou sobre os seus compromisos persoais e que nos ilustrará coa súa especial sabedoría sobre a sensación